Continúan Ribeira, a festa da Dorna, que se encamiña a recta final. Continúa a festa da Dorna en Ribeira. O día de mañá comezará ás 11 coa segunda xornada do segundo Gran Basar Dorneiro Arteagro instalado no Malecón. Xa unha da tarde terá lugar a última xornada da ruta de tapas, a cal será amenizada polas charangas Trécola, Quilomberos e Pájaros Jazz. Xa pola tarde, concretamente ás 5:24, celebraránse os 26º Xojos e Deportes Populares de Mar e ás 9:09 da noite o Gran Premio Ícaro de Voz en Motor. As peñas prepararán as súas gorxas para a gran final do certamen itinerante de canción de Tasca que comezará ás 10 da noite. Expo Varada de Embarcacións no Malecón ás 12:16 da mañá marcará o inicio da xornada do domingo para a 1:15 arrancar co desfile de embarcacións para a botadura. Estes singulares barcos competirán ás 2:30 na 28ª regata de embarcacións feitas a machada de propulsión a pan de millo, Gran Premio Cutres Arc. Ao redor das 8:15, a marea dorneira inundará un ano máis as rúas da cidade no Top Secret. Finalmente, o concertazo previsto para as 11:11 da noite no Malecón aunará os xens artísticos e musicais de Ribeira, deleitando os oídos do público da gran ópera dorneira Reloaded. Este concerto poñerá o broche final a esta singladura. Deste xeito, os seguidores desta festa comezarán a contar os días restantes para a chegada dunha nova singladura. Mas non se poñan nerviosos porque esta espera verase aliviada o 19 de agosto coa celebración da Sena Baile de Jala ás 11 da noite no restaurante Baiuca.